Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de venres, día 26 do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Falaremoslle hoxe de que mañán hai festa en Xesteda, están a tempo a disfrutar dela, mañán sábado, festa en Xesteda. Falaremos tamén dos talleres de saúde, na xornada de hoxe comenzaba un e o luns que ven haberá outro. Están a tempo a notarse ese xantar veciñal que se vai a facer por parte da Comisión de Festas de Encrobas en Pontoxo, e hoxe volveremos a falarlles de obras, pero en este caso de obras de magnitude, como vai a ser esa central de hidráulica reversible no lago das Encrobas. Coitaremos o alcalde falándonos delo. Falaremos tamén de un premio no Araboa Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, que agadou un premio chamado Nós tamén creamos. De iso falaremos das axudas á escolarización, falaremos da listaxe provisional, ou mellor dito, da escola infantil, da listaxe xa definitiva, e agora teñen que formalizar a matrícula ata o día 30 deste mes teñen de plazo. Tamén teñen de plazo para formalizar a plaza nos cursiños de natación hasta que remate este mes. E falaremos da ITV de Maquinaria Agrícola, do Programa de Benestar en Balnearios e do Inserso, nun informativo que agora comeza. Xa estamos a venres e hoxe falamosles de festas. Mañán sábado, día 27, en Xesteda hai festa na honra ao San Pedro. A Comisión de Festas de Xesteda preparou o seguinte cartel. Comenzará todo coa parte relixiosa e misa solemne a 1 da tarde na honra ao San Pedro. Logo, ao sair da misa, actuará o grupo O Son do Fol, o grupo tradicional de música galega O Son do Fol, para ter lugar despois a sesión vermú a cargo do trío Alborada. E mañán pola noite, a partir das 11, gran verbena a cargo do trío Alborada e o dúo Deluxe. Así que non se perda mañán as festas en Xesteda, festas na honra ao San Pedro. Hoxe pola mañán comenzaban os talleres de saúde en dúas xornadas que organiza o Concello de Cerceda para aprender a coidarse mellor. Hoxe tivo lugar a partir das 10 da mañán, dende as 10 da mañán tivo lugar a primeira das sesións donde se aprendeu a tomar a tensión arterial, a medir os niveis de azucre e identificar posibles síntomas de enfermedade. Para o luns que ven, terá lugar este luns día 29, outra nova xornada, unha segunda xornada centrada na atención a persoas vulnerables, o recoñecemento de sintomatoloxías, prevención de accidentes e cuidados básicos específicos. Se celebran a partir das 10 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda. O luns, a partir das 10 da mañán. Os interesados poden inscribirse chamando o teléfono do Viveiro de Empresas 881 981 553 ou achegándose ali ás 10 da mañán ao Viveiro de Empresas de Cerceda porque é gratuita. Recordamos tamén que a Comisión de Festas da Parroquia de Encrobas organiza un xantar veciñal o domingo 5 de xullo. Domingo 5 de xullo, no mes que ven, en Pontoxo, en Encrobas, a Comisión de Festas de Encrobas organiza un xantar veciñal. Xa se poden anotar, haberá un menú a base de pulpo a fartar, de churrasco, postre, café e chupito, a un precio para os adultos de 39 euros, para nenos ata 12 anos 18 euros e gratis ata os 6 anos, pero deben anotarse de igual xeito para saber o número de comensais. Hai un plazo para anotarse e vai a ser ata o 30 deste mes de xuño. 30 de xuño será último día. Poden anotarse con calquera dos membros da Comisión de Festas de as Encrobas. Na pasada semana, na charla habitual co alcalde de Cerceda, falamos de unha obra importante e que tivo lugar fai xa 2 semanas a súa concesión a Cerceda por parte da Transición Xusta, cun importante desembolso económico en canto a esta inversión, a central hidráulica reversible no lago das Encrobas. Pois o alcalde falou dela, do que significa para Cerceda este tipo de obras ca magnitude e con todas as garantías que se vai a facer. Escoitamos o que nos decía Juan Manuel Rodríguez. Cando falamos de transición xusta, evidentemente, o mercado e caixa de desenvolvemento de proxectos é algo fundamental. Mira, o maior drama socioeconómico, sen dúbida, que viviu
o municipio de Cerceda nas últimas décadas, nos últimos anos, foi o peche da central térmica. Por eses efectos económicos directos para as arcas municipais ás que antes facía referencia, pero tamén polos efectos económicos indirectos que xerou sobre o movimento privado na zona e tamén por un certo efecto a nivel de emprego. Polo tanto, a ambición, o propósito da transición xusta, o entendemento dela, é que poida haber proxectos que veñen a sustituir a esas actividades mineiras e de centrais térmicas que viña habendo en distintos puntos de España. O primeiro concurso de transición xusta que se produciu en Galicia, o primeiro é este de Cerceda. Ademais, con un proxecto que se vai desenvolver íntegramente no noso municipio. Claro, cando falamos de concurso de acceso a unha subestación, concurso de transición xusta, eu moitas veces poñome na pel do veciño ou da veciña que non ten por que estar diariamente pendente destas cuestións e dirá, a min que me aterricen o balón, que me expliquen un pouco de que vai isto. Pois mira, fundamentalmente, o proxecto de Coventina vai a xerar centos de empregos, especialmente na fase de construción, vai ser un antes e un despois, desde logo vai xerar un movimento non só no Concello, senón tamén na área e na comarca moi trascendental, e vai ser un investimento de máis de 400 millóns de euros, con todo o retorno fiscal que xera e todas as posibilidades de servizos e investimentos a nivel local que iso nos vai a dar. Evidentemente, por facernos unha idea, a extensión do AVE de Ourense a Lugo non costa o dobre do que se inviste neste proxecto de Coventina Renovables na zona do Lago das Encrobas. Pero, ademais, é algo que se inviste nun punto concreto, e que pola propia natureza da transición xusta, pois que vai xerar unha serie de beneficios sociais. Por unha banda, están todas esas cuestións que xa se tocaron e xa se anunciaron no seu día nun convenio que a empresa firmou co propio Concello, e que xa ten unha serie de beneficios e de melloras a nivel social. Pero está tamén inserido nese convenio de transición xusta o feito de que se van a impartir 67.500 horas de formación para persoas de Cerceda e da comarca. 67.500 horas de formación en distintas materias que, ademais, agardamos que xa dende este ano se empecen a notar. A instalación de 2 megavatios de autoconsumo a nivel fotovoltaico e despois tamén o feito de que xa profundizaremos, pero se elaborará un corredor ecolóxico entre o lago e Meirama, dándolle ese valor turístico e, desde logo, impulsar ese Lago das Encrobas, que é outro precepto que está inserido. Eu sempre dixen que nós íbamos a estar a favor do proxecto este sempre que fose compatible cos usos lúdicos e cos usos turísticos do lago. Así o é, non supón ningunha amenaza, é máis, o que supón é unha grandísima oportunidade que nós desde aquí, lóxicamente, vamos a tratar de explotar, porque sabemos o diamante en bruto que hai, sabemos o potencial enorme que ten, é certo que é un espacio naturalizado que xa se pode aproveitar a nivel do usuario, pero ten todo o potencial para facer tamén un espazo de referencia a nivel turístico e, sen dúbida, este proxecto é todo o caudal económico que move e tamén os propios preceptos que impón o feito de que sexa un concurso de transición xusta, neste caso seguido e impulsado polo Ministerio, vai dar, sen dúbida, ese enfoque de mellora que todas e todos vamos a poder aproveitar. Sen dúbida, unha noticia que é un antes e un despois, que non lle quepa dúbida a ninguén. É algo que é ilusionante, do máis trascendental, sen dúbida, que lle pasou ao noso Concello nas últimas décadas, e nós facendo un seguimento que, lóxicamente, faga fincapé na sostenibilidade, que en certa medida xa está regulada a nivel urbanístico e a nivel medioambiental, pero tamén no emprego, nos ingresos públicos e no impulso de todos eses asuntos de interese común, imos estar aí ao pé do cañón, sen dúbida. Agora imos a felicitar o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, porque este colexio, o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, ven de ser galardoado a nivel de primeiro e segundo de primaria no certamen de curtas de animación en galego chamado Nós tamén creamos. José López Campos, conselleiro de Cultura, felicitou a semana pasada os escolares premiados, un total de 8 centros
e a eles referiuse como os grandes artífices desta gran festa ao redor da lingua, do audiovisual e da literatura galega. Se trata dun concurso promovido polas Consellerías de Cultura e Educación para promover o uso da lingua galega a través de curtometraxes, unha chamada ao talento e a creatividade. O conselleiro, acompañado de Valentín García e Jesús Álvarez, agradeceu todo o esforzo e lembrou que todos os proxectos estarán dispoñibles na canle Xabarín, así como no portal da lingua galega e nas respectivas canles de YouTube nos colexos. Por tanto, noraboa ao colexo Celso Emilio Ferreiro da Silva por este premio neste certamen no nivel de primeiro e segundo de primaria. Máis temas, falando da escolarización, falamos das axudas que o Concello de Cerceda un ano máis vai a outorgar a aquelas persoas que soliciten e que teñan dereito a elo. Falamos de axudas para libros de texto, material escolar e vestuario básico para o próximo curso 2026-2027. Se queren solicitalo, lembren, teñen que achegarse o rexistro na Casa do Concello. E tamén lle recordamos que este venres, é dicir, o mellor dito, tamén lle recordamos, falando de prazos, que a listaxe dos alumnos admitidos na escola infantil os Pillavans teñen de prazo ata o día 30 para formalizar a matrícula. Foron 3 admitidos de 0 a 1 anos, 28 de 1 a 2 anos e 20 de 2 a 3 anos. Agora, teñen de prazo ata finais de mes, ata o día 30, para formalizar a matrícula no rexistro na planta baixa do Concello ou nas oficinas de servicios sociais. No caso de que non o fagan nesta data prevista, perderían a plaza, así que teñen que darse presa. Por outra parte, tamén están en plazo todos aqueles que teñen praza nos cursiños de natación. Hai que formalizar esa plaza. Foronlle concedida e renovada a plaza a aqueles que quixeron renovala, outros que quixeron nova plaza, todos eles ata o día 30 deste mes de xuño no rexistro teñen que formalizar a praza dos cursiños de natación. E a ITV de Maquinaria Agrícola se pode pasar na Silva, no noso Concello, o mes que ven, a finais do mes que ven. Aqueles que estén pendentes da ITV de Maquinaria Agrícola que sepan que a finais do mes de xullo, do 27 ao 31, no campo da Feira das Nenas da Silva, se poderá, en este caso, pasar a ITV da Maquinaria Agrícola. Poden solicitar xa cita previa no 981 92 80 80 ou na súa páxina web www.sicitv no apartado de cita previa. Un día máis, lle recordamos que estamos tamén nos últimos días para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia, un programa para de lecer e saúde destinado aos maiores en Galicia. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa. Destinado a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55. Mañán sábado sería o último día para poder solicitalo e xa sería a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. E pola súa parte o Ministerio, a través do Inserso, abre o programa de turismo tamén do Inserso. Este programa ábrese para as novas incorporacións. Todas aquelas persoas que queiran incorporarse a este programa teñen agora de plazo para facelo ata principios do mes que ven, ata o 10 de xullo. Logo, todos aqueles que xa entraron no programa en anteriores edicións non teñen que registrarse porque xa lle chegará aos seus domicilios a información. E así rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción de quen falou de Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.